Chantada e o IES Lama das Quendas loitaron por ela e agora está implantada cunha sección de inglés neste centro. Falamos da Escola Oficial de Idiomas, que dende hai un mes imparte clases en distintos niveis no IES Lama das Quendas, sendo esta formación dependente da EOI de Monforte de Lemos. A estrea está a ser moi positiva e aínda é posible anotarse para iniciarse ou reforzar o prácticamente imprescindible coñecemento da lingua inglesa. Empezaron hai casi un mes e, bueno, estamos contentos. Temos 3 grupos, 2 grupos de intermedio, un grupo de básico, con ao redor de 50 alumnos e moi ben. Creo que para ser o primeiro ano, pois, está ben. Está vindo bastante xente a cada grupo? Sí, a verdade é que a asistencia está moi ben, veñen con normalidade e nada. Ao principio na dirección de Monforte contaban con un pouco máis de xente para a matrícula, que todavía está aberta se alguén ten interese, pero claro, os horarios son, hai 3 grupos e son esas horas, entonces hai xente que non pode compatibilizar coa súa vida laboral ou personal. Que horarios tedes en concreto? Pois temos 2 grupos de intermedio, un é ás 5, de 5 a 6:30, porque as clases son d'1 hora e media, e outro de 8 a 9:30. E despois o de básico é ás 6:30, de 6:30 a 8. Entre o alumnado, persoas de distinta formación e idade que lograron crear un grupo que aproveita ao máximo as sesións, cada un con diferentes fins. Temos alumnos temos universitarios, temos xente que non traballa, xente que está no paro, temos xubilados, bueno, de todo un pouco, sí. Pero a verdade é que é moi interesante ter esa diversidade na aula. A maior parte da xente acude pois para completar a súa formación, para iniciarse no inglés. Pois a ver, no grupo de básico xente máis ben que eu creo que quere iniciarse ou porque lle interesa para viaxar ou cosas así. Logo no de intermedio eu vexo que xa é xente que o mellor xa o estudiara antes e quere retomar ou tamén que o necesita polos estudios, porque xa sabedes que agora para os grados universitarios pois piden o nivel B1 da Escola de Idiomas, entonces moita xente interesalle para ter a certificación dese nivel. Bueno, supoño que é moi importante lembrar precisamente eso, que se trata dunha formación oficial. Claro, é unha formación oficial que certifica e este ano aquí só podemos certificar B1 porque empezamos solo con estes niveis, pero a previsión é seguir con B2 e incluso con C1 máis adiante. Entón, estes niveles consigues o certificado que che vale logo para facer másters ou para completar os teus grados universitarios. Contra o que se poida pensar, a práctica e a conversa integran parte fundamental da formación regulada nas clases de inglés da Escola de Idiomas en Chantada. O método que seguimos é moi comunicativo, entonces o que máis practicamos na aula é falar na lingua desde o principio. Os de básico 1 ao principio dalles moito medo, pero enseguida collen a táctica da clase e logo escoitar, porque a xente é o que máis necesita. Tes que escoitar moito na lingua antes de atreverte a falar. Entón, iso é o que máis. Non é un método así como moi gramatical ou de moito exercicio, non? É máis ben escoitar e falar, porque o que nos interesa é que acaden un nivel no que se podan comunicar con calquera falante desa lingua. Se alguén está interesado, pois aínda está a tempo. Eu creo que neste mes, pois como tampouco avanzamos moito, pois eu creo que aínda está a tempo de coller o ritmo da clase se anima a vir.